Imos hoxe á terra da Raíña Lupa, á terra dos 1000 cruceiros, a Arrois, unha vila que nos acolleu cos brazos abertos, unha vila que ten moito que contar. E sabedes que non lo contará, non? Pois no día de hoxe contamos con Álvaro, Antía, Xoán e Martina. Eles serán pois os que debatan aquí en Rois. Pero antes de que eles falen, como sempre, adentro vídeo. Rois semella unha máquina do tempo na cal retroceder á época desexada. Os seus muíños, castros, lavadoiros e pazos, como este do Faramello, son algúns dos elementos que nolo permiten. Máis de 130 cruceiros que conforman unha constelación no mapa roisense, unha demostración de que estar en Rois é como estar no ceo. Un lugar verde, un lugar onde vivir. Este é o lema da vila, mais ollando estas rutas de sendeirismo tan fermosas coas que conta o municipio, como esta das Penicias, xa vos podedes imaginar por qué. Da Raíña Lupa son o noso próximo destino. Son 12 as pezas que conforman o crebacabezas deste municipio. Son 12 as parroquias que conforman o concello de Rois. Xa vistes a fermosura coa que conta esta vila? Eu quixera lembrar uns versos case igual de fermosos, uns versos de Senchu Sende, un escritor, que dicía: "Cando comezas a falar galego, na lingua sempre é primavera". Unha frase moi axeitada para o primeiro dos bloques. Imos falar sobre a lingua. E quixera preguntarvos, rapaces, que significa para vos manter viva a nosa lingua, que se defenda este idioma? A ver, Xoán, comezas ti. Sí, sin problema. Para min, por exemplo, o galego sempre foi a miña fala dende pequeno e a verdade é que sempre significou moito para min, porque é a forma que teño de comunicarme con calquera persoa. De feito, en castelán costa un pouco falar de vez en cando. Bueno, sempre notas que é o idioma da túa casa e que ao fin e ao cabo é o que che acolle, é o que tes que prolongar. Martina, ti tamén consideras que é importante manter viva a nosa lingua? Si, eu considero que ao final é a nosa identidade, a identidade do noso pobo, e que, sobre todo, é como recordar e manter vivo as nosas raíces. Que fermoso eso. Vos estades de acordo por aquí? Sí, máis ou menos o mismo. Tamén é unha forma de manter vivo o noso pasado e de levar a nosa cultura ao futuro tamén. Sí, estou de acordo con todos eles. A verdad é que é unha lingua familiar, habitual en nós, criámonos con ela e a verdad é unha forma de manter tamén viva a nosa cultura que se transmite a través dela. Álvaro, bueno, pois xa que me dices isto, ti como percibes a actitude da sociedade de cara ao emprego da lingua? Pois xeralmente aquí en Galicia non tes moito problema por usar o galego, xeralmente pois a xente enténdeche e pois non tes ningún maior problema. Si ao mellor en zonas turísticas ou así, si estás traballando, empregas a lingua de forma habitual, que ti empregas sempre con turistas, podes recibir mala contestación ou así, pero de forma xeral considero que é boa. Ti tamén opinas que é boa? Sí, considero que é boa, aínda que é certo que en ocasións hai un certo estigma a falar galego e a xente pensa que, bueno, que por falar galego temos menos oportunidades para desarrollarnos nós ou para salir afora e comunicarnos con xente, bueno, pois de España que non fala galego, aínda que se baixamos a Portugal, por exemplo, sí que temos moitas oportunidades para comunicarnos con eles. Podemos comunicar perfectamente. Claro, eu quería incidir sobre isto o que di Antía, non? O estigma ese que existe, vos notádelo? Eu creo que ainda hai un montón de prexuizos coa nosa lingua e sobre todo podelo ver en temas como que calquera persoa, moitas das persoas que falan galego, pois para a escrita, igual deciden usar o castelán, que ao mellor consideran un entorno máis formal, ou para os medios de comunicación, a maioría de xente adoita máis consumir medios en castelán, aparte de que hai moi pouca oferta, sobre todo en televisión. E, ao fin e ao cabo, é iso, o sea, considero que a fala non se está perdendo como tal, pero
sí que é certo que en moitos ámbitos a xente que ao mellor considera máis formais sigue existindo ese presuizo de falar castelán e non galego. E ti por que crees que é isto que comenta o teu compañeiro? Pois eu creo que polo mesmo de sempre, polos prexuizos, porque ao final tamén tendes a asociar o rural a como o galego, como que non saben o castelán, e bueno, por eso, por esas liñas vai. Agora que nomeas o rural, vos credes que as zonas rurais xogan un papel fundamental en manter viva esta lingua? Eu creo que sí, porque ao final o galego sempre se asociou máis ao rural, somos os que o defendemos, porque nas cidades é o prexuizo de, bueno, a cidade está como máis asociada ao adianto, cousa que non creo que sexa certo, e o adianto antes asociabas ao castelán. Entón eu creo que o galego sempre quedará como para preservalo no rural. Pero bueno, é certo que tamén debemos rachar con eses prexuizos que hai e tamén que se poden pregar en todos os ámbitos, ou non? Sí, pero ti despois miras os datos ou saes á rúa simplemente. É certo que o porcentaxe que se manexa de uso de galego en cidades como pode ser Coruña, Santiago, Vigo, dame igual, algunhas máis, noutras menos, é bastante menor ao que se utiliza en vilas rurais ou de menos poboación. De feito, normalmente, canto menor é a poboación da vila, máis se usa o galego, o sea que é un indicativo un pouco do que pasa. Pareceme moi interesante estes datos que comentan o voso compañeiro, pero vos tamén credes iso, que está ligado ao rural, que grazas ao rural pois mantemos viva a lingua? Eu creo que sí, sobre todo porque no rural consérvase máis poboación con máis idade que adoitaban empregar máis o galego na súa vida diaria, aínda que nós ainda o usemos hoxe en día. E nas cidades como que hai cada vez xente máis nova que asocia o galego a iso, a menos recursos, a menos desenvolvemento. Entonces creo que o rural é unha zona, é un ámbito para preservalos. Estás de acordo, Álvaro? Sí, basicamente eu creo que as persoas das cidades, sobre todo a xente xoven, veo como unha materia máis que superar e non como unha lingua para usar. Creo que é máis que lle dá máis importancia, por exemplo, a linguas estranxeiras, como pode ser o inglés, versus ao galego, que como comentaba antes Antía, pois serveche para falar en Portugal, no Brasil, ábreche a porta a máis ámbito. Claro, a ver, nós somos xente nova, estamos empregando o galego, estades dicindo que igual os mozos pois prefiren outras linguas. A ver, pero vos que preferides? Vos desenvolvedes vos ben ou vedes que sí que temos trabas para empregar a nosa lingua? Eu maioritariamente uso sempre o galego, non sendo que, bueno, que sexa un ámbito no que por forza non poida usalo, Claro. sempre uso o galego para todo. Sí, eu creo que perfectamente damos convivido en todos os ámbitos. E, bueno, falando disto, como vedes a situación de cara ao futuro da nosa lingua, da noso idioma? Pois depende, sobre todo nas cidades eu vexo máis complicado que nas zonas rurais, e sobre todo ca despoboación do rural, co avellentamento da poboación, pois vexo nunha situación un pouco complicada. Pero, bueno, eu creo que se están facendo traballos a través da cultura, que agora está moito máis familiarizada co galego e demais, pois eu creo que se fomenta máis o uso do galego e as xeracións novas, que vivan en vilas ou en cidades, están máis concienciadas, en contacto ca cultura e co idioma. Antía, ten futuro? Eu creo que cada vez estamos dando máis a coñecer o galego, por exemplo, agora desde que foi o Benidorm Fest, as tanxugueiras e todo ese revalo que houve, pois eu creo que cada vez hai máis oportunidades e máis no ámbito cultural, así como en TikTok, por exemplo, a mí salen moitas veces xente falando galego que vai programas en galego. E creo que a partir de aí que podemos dalo a coñecer máis e remontalo un pouco. E Xoán, a túa visión de cara ao futuro, cal é? É difícil porque o futuro ao fin e ao cabo está en nós e na xente máis xoven que a nós. E a verdade é que moitos pais deciden falar de castelán aos fillos. E despois é moi complicado que no colexio haxa un entorno de falar galego habitualmente. De feito, eu creo que aquí en Rois, non sei se os meus compañeros estarán de acordo, eu sempre que lle digo a alguén, que eu no colexio sempre falaba galego, casi todo o mundo fala galego, quedan moi sorprendidos, é moi extraño, sí. Entón é iso, porque ao fin e ao cabo, se as novas xeracións non o usan, o idioma ao 100% non se vai perder nunca, probablemente, pero sí que hai unha pérdida tangible. Cal é a túa visión? Máis pesimista, máis optimista? Eu diría que o futuro está no compromiso que nos que teñamos cara á defensa do noso idioma, e tamén creo que teñen un papel bastante fundamental as institucións, porque ao final son as que teñen que levar a nosa comunidade autónoma e que facer hincapé en uso do galego e defendelo como debe ser é bastante clave.
para o futuro. Pois, a verdade, estou bastante de acordo con todos vos e penso que xa podemos dar por rematado este bloque sobre a lingua. É un bloque pois do que xa falamos tamén en outras vilas e do que tamén falamos e do que tamén puxamos sobre a mesa é sobre as oportunidades que nos ofrece o rural, que son moitas, non son poucas, e aquí en Rois, pois, os veciños contáronnos varias. Queredes escoitala, rapaces? Pois imos aló. Que se non hai oportunidades, que non ven a xente moza, que non hai futuro. Eu penso que isto é mentira, porque onde estemos nós haberá futuro. A ver se pensa o mesmo a xente de Rois. É un sitio moi bonito e aquí hai de todo. A ver, con Non que... temos que desplazarnos a sitio ningún. Temos farmacia, temos ayuntamiento, temos xuzgado, temos centro médico, temos farmacia, temos sanatorio, temos de todo. Se quere traballar a xente nova, ten onde traballar, sí. Temos ocio para os mozos, por exemplo, bares ou así. Sí, vale, sí, despois, hombre, de packs, eso non hai, pero hai festas seguido, sí. E vivese de maravilla. Faltan moitos servizos aínda. Faltan ao mellor oportunidades, pero bueno, desde as administracións que quedan aquí preto, deberían ao mellor fomentar máis iso, claro. Sempre estamos co mesmo discurso, pero na práctica Xa, ti crees que levarlo sería a cabo fácil máis. para a xente nova comezar a abrir un comercio aquí nesta vila? Fácil non é, hai que poñerlle moitas ganas, esforzo, pero bueno. Pero ten futuro ou non? Sí, futuro ten, claro. Ou gusta pensar que ten futuro. As festas gustan moito a xente, nos bares hai ambiente de festa, son positivas nese sentido, pero bueno, todo costa moito, hai que esforzarse moito, pero bueno, tamén ten a súa recompensa. Contamos con traballo, contamos con localización, estamos a un paso das playas, a un paso de Santiago, a un paso de Noia, contamos con festas, hai un festival, por exemplo, que é Música na Aldea, que ve moita xente nova, moita xuventuda. Oportunidades de emprego, temos, non temos? Temos, estamos como Chirío, temos aluminio, temos industria, temos campo, temos... Ti, por exemplo, tens aquí un comercio, como valoras? A xente de aquí valora ben o comercio de proximidade? Sí. Sí? Sí. Que vantaxes nos ofrece? Confianza, que nos conocemos, que nos vemos todos os días, que... Eso, moi familiar o trato. Te animo a xente nova que abra comercio e a que veña a vivir para Rois. Temos unha piscinaca que flipas, está genial. E despois temos varios, en cada parroquia hai uns parques para cada nenos. Entón teñen un montón de sitios para onde ir. Despois cerca de aquí tamén hai un sitio de aventuras para poder ir. Bueno, está moi ben. Está cerca de todo, está cerca de Santiago para ir pola autovía, pola autopista. Temos moitos accesos e sí que podrían vivir aquí perfectamente. É un pobo moi bonito e podrían tamén visitalo sin problema. E tema calidade de vida non hai comparación o rural ca cidade, ou que? Claro que non. Porque eu creo que se vive, pois eso, con máis quietude, penso, tamén. E aínda que os ritmos cada vez se parecen máis aos da cidade, pois, bueno, pois temos un estilo de vida que eu considero que é máis saludable. A tranquilidade vale moito. O máis novos que veñan para o rural. Pois o Arroio, por exemplo, pro campo de golf, as instalacións deportivas que teñen, unha piscina en serra aberta, ruta de senderismo, e pois a paisaxe, sabes, unha zona tranquila, un comercio, unha farmacia, uns bares, unha ferretería, colexio, instituto, comunicacións con Vigo, con Coruña, autopista aí ao lado cas praias, e moita industria alrededor, está Cortizo, Lavesa, Finsa, moitas industrias grandes. Os máis novos, vinde para Rois. Pois xa escoitastes aos vosos veciños e veciñas, a verdade, cunha visión moi optimista e ofrécenos moitas oportunidades. Contanos sobre varias actividades coas que contades aquí en Rois. Vou comezar por aquí, Álvaro, no referido á educación. Que oportunidades nos ofrece este concello? Pois, basicamente, o Concello conta con 2 centros de educación principais, ambos contan con educación primaria e un conta con a educación secundaria obligatoria. Pois destacaría principalmente os grupos, que son reducidos. Eu, por exemplo, no meu caso, éramos 17 en clase, que nunha cidade é impensable. O trato cos profesores é moito máis familiar, tes un trato moito máis cercano, podes propoñer actividades que che fan caso, é moito máis dinámico as clases, pois tamén tes diversas actividades que podes realizar e demais. Antí, a ti, bueno, criándote aquí, vivindo aquí a infancia, como é esa infancia aquí no rural? Pois é unha infancia que
pasas o día fora da casa prácticamente, estás xogando fora, se tes a suerte de que hai rapaces a túa edad, tamén andas con eles, senón eu, a verdade, recordo a miña infancia moi divertida, estaba sempre xogando tamén con meus avós, axudábamos nas cousas que eles fixeran no campo, así, porque eles traballaban no campo. Eu recordo a infancia moi divertida e, sin duda, recomendaría ese tipo de infancia a todo o mundo. Claro, que ao final, grazas a isto, a vivir no rural, temos unha educación pois moito máis diferente, ou non? Si, eu vexo como un trato moito máis personalizado, os profesores especialmente, a verdade que, polo menos nas xeracións que nos tocou vivir a nós, eu estaba moi contento co que me tocou vivir, co ensino que me tocou. E a verdade é que tuvamos moitísimas oportunidades, xente da nosa idade, de intercambios, proxectos de todo tipo, desde ciencias hasta artes, humanidades, letras, todo. Eu penso que eso, quizáis, nun entorno máis grande, como decía Álvaro, de grupos máis grandes, é moito máis complicado e a verdade é que esas oportunidades sí que as temos. Martina, ti tamén percibiches así a túa educación aquí? Sí, eu tamén poñería en valor o que dixo o meu compañeiro, que ao final é un trato que recibes no rural, que na cidade non hai, e ademais tamén tes outras oportunidades, como por exemplo, facer actividades tipo música galega, tradicional, outras actividades en verán como Diververán, que sin duda está moi ben. Pois genial, e agora deixamos o ámbito educativo e xa nos imos adentrando no laboral que xa nos vai interesando un pouco. É certo que as zonas rurais pois que se identifican máis co sector primario, pero temos máis oportunidades ou non? Por exemplo, a ver, Álvaro, contanos. Sí, por exemplo, aquí no municipio, anda que poderíamos pensar que predominan as empresas do sector primario, non é así. Predominan tamén as empresas do sector terciario, como pode ser nunha cidade, pois, cafeterías, tendas de roupa, supermercados e demais, e a verdad, podes emprender de dunha forma máis económica que no mundo urbano, podes montar empresas no ámbito digital e demais, ter a tua casa, pois é moito máis, é diferente, pero non deixa de haber oportunidades no rural. No vídeo saían veciñas que contaban con comercios aquí. Vos animaríades vos a abrir un comercio? Vedes oportunidade aquí en Rois? Eu considero que sí que hai oportunidade para abrir comercio en Rois. De feito, eu teño familiares que abriron comercios en Rois, están moi contentos, e é unha zona na que sí que se presta a abrirse. Vos que opinades? Hai oportunidade aquí de emprego? É difícil, realmente non o sei, porque nunca emprendín nada, nin coñezo moita xente que o faga, pero bueno, sí que é verdade que Rois, por exemplo, non é un sitio que conte cun gran sector turístico, prácticamente eu creo que aquí o número de turistas que ven ao ano ten que ser mínimo. Bueno. Por aquí están... Ti pensas que hai turismo aquí? Bueno, turismo en certo sentido, porque sí pasa o o Camiño de Santiago, temos as rutas penicias, e agora como está en auxe o turismo rural, pois Rois vai gañando posicións en eso. Sí. Sí, pero realmente, que impacto deixan eses visitantes aquí, económicamente falando, que é o que máis interesa, eu penso que a todos os comercios. Eso. Vexo máis complicado que en outras partes. Bueno, igual haberíalle que dar unha volta, pero isto do que falaba do turismo rural sí que é algo que está en auxe, que están valorando moito a xente das cidades, sobre todo. Eu creo que a raíz da pandemia foi como unha oportunidade de facer turismo que a xente valora. E creo que Rois pode ser unha boa oportunidade para emprender en ese sentido. Entón, hai oportunidades de emprego, igual aínda non están, pero nós podemos sacar adiante, ou que? E no referido a accesos a servizos básicos, tipo centro de saúde, banco, vos como valorades isto? Eu considero que os servicios básicos que sí que podemos acceder ben a eles, temos o centro de saúde en Rois, tamén hai en Urdilde, pois temos banco en Rois, tamén hai en Urdilde tamén hai oferta para estar algúns días a banca tamén. Eu creo que os servizos básicos estamos bastante cobertos. E tema transporte así, porque, bueno, eu son unha rapaza que vivía en aldea, era o que máis notaba, sobre todo. Sí, a ver, aquí hai liñas de transporte, realmente hai 3 liñas, unha polo norte e outra por esta zona, e outra que cruza o municipio, pero esa unha vez á semana. Sí. Pero a verdade, en transporte sí que podría mellorar, sobre todo en transporte público por carretera, porque é verdade que dende fai uns anos o número de servizos diminuiu, tamén pola falta de xente que o utilice, que o empregue tamén, pero, bueno, é un pouco a pescadilla que se morda a cola, non? Se non hai xente, non pode servizo, se non hai servizo, non hai xente, entón, pois, é un pouco difícil, en ese caso. Sí, a verdade é unha cuestión complicada, pero, bueno, vos que pensades? Temos os servizos básicos cubertos? Eu creo que, sobre todo o que diga Álvaro en canto ao transporte, o servizo é
nefasto, a verdade. Eu non recordo pasar un autobús por diante da miña casa que non fora do colexio. Nunca, Eu creo que eu creo que é o Non. máis complicado destas zonas, igual o transporte. Habería que mellorar aí, non? Sí, pero ao final tamén é un concello moi amplo, entón tamén é unha tarefa bastante complicado conseguir poñer transporte por todas as zonas e telas comunicadas. Sí, Pero eu creo que isto podría axudar sobre todo a xente maior, que probablemente sexa que se sinta máis aislada, que sería un bo punto para eles. Para nós non tanto, porque somos xoves e a maior parte de nós temos todos carné de conducir, entón en ese aspecto sentímonos conectados, pero Sí, igual para a xente máis maior que non ten esas facilidades, non? E tema tendas e así, que opinades? Contamos co necesario en Rois? eu a verdade diría que non. Eu tampouco. Está moi limitado, pero non é que haxa oportunidade, porque eu creo que si ti te pos a empregar, que sí cabría, pero temos que acercarnos aos concellos lindantes. Claro, pero entón aí xa temos unha oportunidade de negocio, non? Se non hai tendas, pois unha persoa nova que busque emprender... Pero tamén o núcleo de Rois é bastante pequeno, o que é o núcleo. E ao final é onde se concentra o centro médico, o concello, e ao final tampouco hai demasiado espacio como para ti poder empregar ali. Bueno, pero é certo que agora na actualidade contamos con outras facilidades, como por exemplo a venta online, ou non? Que dende un núcleo pequeniño sí que podemos chegar a máis lugares. Eu creo que agora esa é unha facilidade pois, para as zonas rurais, non? E agora sí, para rematar este bloque xa, no referido ao día a día, a calidade de vida. Que vantaxes temos no rural fronte ás cidades? Comezamos por ti, Martina. Pois eu destacaría a tranquilidade, a paz que tes, e sobre todo, ao final, para min, cando me preguntan onde vivo, digo que é a definición de calidade de vida. Creo que non podría vivir noutro sitio no que me sentise mellor. Xoan, ti tamén, estás de acordo? Eu non, a verdade. Encántame aquí a opinión de todo, obviamente. Sí. A parte de ser debate de no irado, é un debate na miña casa bastante recurrente, porque o meu pai sempre me di que mellor calidad de vida que aquí non hai, pero bueno, porque a él encanta ir salir a pasear, a min tamén. Pero bueno, alguén na miña edad necesita outro tipo de cousas tamén, penso. E a verdade é que, por exemplo, eu estuve vivindo en Santiago fai 3 meses, e, pois eso, baixar do teu piso é que podes comprar o básico no supermercado, ou ir de tendas, ou coller o transporte público á tua universidade, que che leva 15 minutos, e eu desde aquí, desde a miña casa hasta onde estudo eu, aquí en Santiago, na facultade, cando hai tráfico polas mañás, cerca dunha hora. O sea, unha hora que te tes que comer ti no coche, e que se a tes ben, e se non a tes, pois tes que fastidiar. Bueno, sí que é certo que, bueno, contamos con vantaxas, desvantaxas, pero eu creo que todo se pode adaptar, non? Agora contamos con moitas facilidades, pois o que dicías ti. Igual non temos unha tenda abaixo para baixar e ir por ela, pero temos internet, podemos facer certas cousas dende aquí, ou non? Eu creo que as novas tecnoloxías que nos dan facilidades para vivir aquí no rural. E ao final a calidade de vida ti non é o mesmo sair en Santiago a dar un paseo que sair aquí. Ou que? Facer un plan con amigos aquí en calquer lado ou en Santiago, que igual sempre hai máis barullo, máis... Xa tens que ter o coche tamén, para poder facer o plan cos amigos, porque senón... Exacto. Sí, pero comparto con mi nai, por exemplo, é moi complicado a mellor un día coincidir, pois que eu tiña 3 horas ou 4 por aí, e se tovera autobús, pois non sería así. Sí, claro, obviamente. Vos estades de acordo? Con quen? Mais Team Martina ou Xoan? Eu con Martina. Sí? Martina, Sí. Bueno, aquí, opinión de todos, obviamente, é un debate. A ver, e logo vos, como calificades a calidade de vida aquí? Eu tamén estou vivindo en Santiago fai 3 meses e eu botaba moito de menos o estar na casa. O venres eu sempre quería vir para a casa porque a mí a vida de Santiago obviaba un montón. Era moitísimo xetreo todo o tempo, e estar na casa como estar en paz, estar tranquila, salir pola ventana e non escoitar barullo constante. E máis, o vivir nun piso que sempre se fai máis pequeno e máis, estás como máis encerrada, salir afora e poder respirar sin ningún tipo de ruido ni nada, para min era maravilloso. É unha maravilla, Sí. non? Sí. Ao fin e ao cabo, tes tranquilidade, tes calidade de vida, tes espazos naturais preciosos, tes rutas que fai o concello tamén preciosas, e ao final disfrutas do teu patrimonio e das túas zonas naturais.
De Xoan, aí dicías, eso sí, hai cousas que non cambiarías, no, claro, hai cousas boas, evidentemente. Claro que sí, a ver, eu creo que hai cousas que botamos en falta, pero precisamente pois por ese sentimento de illamento que igual noutro tempo había, pero que agora grazas a internet ou outras facilidades que nos ofrece a tecnoloxía, pois que xa pois non se senten tanto. E precisamente sobre isto imos falar, porque estades vendo en pantalla unhas imaxes sobre novas da instalación de fibra óptica no Concello de Rois. Como podedes ler, o pasado ano asinouse un convenio para que todos os fogares do municipio contasen con dita fibra ultrarrápida. Mas gustaríame coñecer a visión dos máis novos sobre o impacto deste tipo de instalacións aquí nestas zonas. Podería a instalación da fibra óptica diminuir iso que falábamos do éxodo rural, de que os máis novos se vayan para as cidades? Eu creo que en certo modo mitigalo, porque ao final se te queres ir porque non estás de acordo ca calidade de vida daqui ou que sexa, seguirás tindo. Pero sí que ofrecía outras posibilidades como o teletraballo, o emprendamento digital, que creo que sería unha oportunidade para atraer a mocidade cara ao rural. Claro, Xoan, a ver, isto ao final é toda unha facilidade, non? Se instalamos fibra óptica, sí que é certo que xa non notamos tanta diferencia coa cidade, ou que? Que non parece aquí que son eu o maior hater da historia do rural. Pero non, todo o contrario. Dixeches a túa verdade, a túa visión, obviamente. Pero eu, o día que me dixeron vai haber fibra óptica na túa casa, xuroche que botei de din saltos de alegría. Botaches bomba, fixeches festa ti. Sí, creo que como di Martina, sí que é unha maneira de mitigar un pouco ese éxodo rural, porque ao final, jolín, é moi importante que ti teñas unha, non só conexión a internet, sino unha conexión a internet dunha calidade mínima, sí, porque eso é o que falamos, pois eu que sei, en moitas zonas do rural, que sí que hai conexión a internet, pero despois está a calidade. É moi importante. Sí que é moi importante. Vos tamén festexastes tanto a instalación da fibra óptica nos vosos fogares? Eu sí, tamén, porque iba bastante lento, a verdade, cando instalaron a fibra foi un mundo distinto totalmente. Álvaro, ti que? É que eu xa tiña. Álvaro, era un adiantado aquí. Entón, pues bueno, alégrome por todos, porque ao fin e al cabo sí que se nota bastante diferencia, sí. A verdad. É un secreto, vai a fibra mellor aquí en Rois que en Santiago, por exemplo. Sí. Bueno, mira, unha vantaxe máis de Rois. As cousas como son. E no ámbito educativo, isto pois ten un impacto moi importante, ou non? Sí, ao fin e al cabo permíteche buscar ferramentas de forma moito máis rápida, buscar recursos, poder aprender de outra forma tamén, ao fin e al cabo. Pois bueno, tanto para profesores como para alumnos é unha vantaxe, que sea rápido, pois perdes menos tempo en pantallas de carga. Claro, e no referido a oportunidades de emprego, Cóntame, isto é unha vantaxe total, ou non? Sí, porque, a ver, o ter internet e todo permíteche tanto acceder a oportunidades de emprego como no caso de que sexa un emprego para teletraballar ou así, que vaya moito máis rápido e todo moito máis áxil. Por aquí tamén credes que é unha boa maneira de comezar a emprender? Sí, eu creo que a verdade é que sí que evita un pouco esa desconexión do rural, sí que a mitiga moito, como decía antes Martina. Eu teño moitos compañeiros e amigos que de feito teletraballan, non aquí, pero bueno, en outras zonas rurais, e a verdade é que sí que é un factor moi importante. E Martina, xa para rematar, estábamos falando antes do illamento, da sensación de illamento rural, que igual noutro tempo sí que puido ser certa, non o sei, pero ti crees que a instalación deste tipo de fibra pois que axudaría a mitigar, a eliminar esa sensación? Eu para mí é que non existe esa sensación de illamento, porque ao final Rois tamén é un concello que está bastante conectado, entón ao final nunca sentín esa sensación, polo tanto, sin fibra ou con fibra, non o sentía. Xoan, ti estabas aí meneando a cabeza, contanos, eu quero escoitarte. A ver, eu creo que en Rois sí que existe un pouco de desconexión, polo menos donde vivo eu, porque claro, despois aquí hai como un pouco de centralismo, o sea, isto pasa en calquera sitio. Sí, eu tamén son da aldea, é certo que hai certas cousas que sí que estás como máis desvinculada do centro, non? Sí, porque, o sea, en España, se ti queres as mellores oportunidades, por exemplo, no audiovisual, que é o tema que estamos tratando aquí, onde están? En Madrid. Pois aquí ocorre un pouco o mismo, que ves a zona que está máis cerca do concello, e obviamente, pois, cando é Navidad, hai luces de Navidad. Oye. Que, ahora están poñendo en todas partes. Pero sabes por qué? Porque foi mi nai ao concello, a pedilas. Quitemos o culpable hai que dar ya, de que haxe luces de Navidad en todas as aldeas. Culpable, sí. E despois, pois, tema tamén carreteras. Eu sinto que, percibo que aquí, nas zonas que están máis cerca do concello, pois están bastante mellor limpas a beira rúa e tal.
Bueno, pasa o transporte público, o sea que en xeral é eso, que hai como un certo centralismo, que está todo aquí, o centro médico, o banco, tal, é que eu a verdade é que sinto que na miña casa estou como un pouco desconectado de todo eso que pasa aquí. A vos pasa vos iso? A ver, é certo que para acceder a todos os servizos que ofrece sí que é necesario coller o coche, por exemplo, Claro, e sí pode ser un pouco máis de tillamento, sí. Pero bueno, é que é que o que dicía Joan, a mí das luces tampouco chegan. Pois entón, dende aquí, chamamento, mellorar transporte e luces de Nadal. Pero bueno, polo resto eu creo que podemos facer un resumo bastante positivo de todo co que conta Rois. Gustoume moito o programa de hoxe porque fostes moi sinceros e eu quedome con moi bo sabor de boca de enterarme de todas as oportunidades coas que conta este concello. Así que nada, despedímonos por hoxe, pero ata a semana, biquiños.